E aí o temos a vostede en 2024 nun acto electoral anunciando que Galiza tería no ano 2028 4.000 novas vivendas de promoción pública. Esta é a propaganda, pero vayamos, señor Rueda, a ver cal é a realidade. Sabe cantas vivendas públicas se fixeron desde o seu anuncio? 47. Anunciei, efectivamente, no 24, principio de legislatura, que íbamos a facer 4.000 vivendas en 8 anos. Me ven a decir que un ano despois, claro, onde están esas vivendas? Que non as ve? Señora Pontón, en construción. En construción. A vostedes non levan 2 anos gobernando, levan 16 anos gobernando, dinamitando a política social de vivenda, e por iso estamos como estamos. Veamos os datos. De verdade vostede pode decirme agora na réplica que están construindo 4.000 vivendas públicas en Galiza? Dígame onde. Pero é que non me invite as de Pontevedra, invíteme a ver todas e cada unha desas construcións e irei como vostede a velas, señor Rueda, porque iso é outro bulo. Me di que é mentira que estamos facendo vivenda porque agora mesmo non, onde están eses pisos? E volvo a decir, señora Pontón, construíndose, non poñes as caras, é certo construíndose. Hai unha cousa que se chama facer unha obra, executala, non se falla así. Vostede cree que a política é máxica porque, claro, desde a oposición, tantos anos, esas cousas se poden chegar a pensar, pero non son máxicas.